¿Qué tal? ¿Cómo están? Os tempos están mudando nas empresas, cada vez tense máis en conta esa conciliación familiar laboral e tamén a igualdade entre homes e mulleres. Todo isto repercute en ese benestar cando un vai ao seu posto de traballo. E hoxe temos aquí a representantes dunha empresa que é todo un referente neste sentido. Falamos de A Plus Galicia, é unha empresa internacional, pero aquí na nosa comunidade ten unha das súas principais sedes. E son pioneiros, como decimos, nesta cuestión da igualdade, da conciliación, crearon, de feito, un Consello de Conciliación e dúas mulleres que son membros deste Consello están aquí acompañándonos para explicarnos un pouco como funciona e que vai supoñer dentro desa empresa. Por se queren tamén tomar nota despois outras entidades, saudamos a Carmen Fernández, que é un membro, como decimos, deste Consello de Conciliación de A Plus. Carmen, benvida, moi Hola, boas. bos días. E temos tamén a Susana Junquera, outra das membros deste Consello. Susana, benvida, moi boas. Moitas grazas, bos días. Bueno, ademais, cada unha de vostedes, o voso posto concreto, tes directora de estación, non? Sí, son directora de dúas estacións ITV en Galicia, a ITV de Sabón en Arteixo e a ITV de Baio na Costa da Morte. E Susana é responsable De relacións laborais. Laborais. Traballo no Departamento de Recursos Humanos, fundamentalmente área de relacións laborais e tamén un pouquiño de comunicación interna. Sodes dúas das representantes da empresa dentro deste Consello, hai outras dúas persoas, non? Que representan a outras áreas entón da compañía. Sí, o Consello configuraron en este caso, 4 personas, somos 4 mulleres, que representamos a todos os departamentos da empresa. Por unha parte, eu estaría en representación do que é a parte de producción, a parte das estacións ITV, Susana, o Departamento de Recursos Humanos. Hai outra compañeira, Jessica, que representa aos departamentos auxiliares, aos servicios centrais que dan soporte a todas as estacións de Galicia, e logo a responsable do Consello é a directora de producción, que tamén é unha muller, Raquel Grandal, que é un pouco a que vai a pois, un pouco pilotar todo este Consello, o seu funcionamento e asumir a responsabilidade. Bueno, logo falaremos porque a empresa recibiu tamén un premio por esas políticas de igualdade, pero, claro, estamos falando deste Consello de Conciliación, entón imos afondar un poquinho que é este Consello, que como se creou, hai pouquiño tempo, non? Aínda que o creastes. Sí. E en que consiste? Cales son as súas bases? Sí, o Consello creouse hai 2 meses aproximadamente. En paralelo que se crea o Consello de Conciliación e Igualdade en SICA Plus, que é a empresa a que pertencemos nós, creouse na outra oficina que A Plus ten en Galicia, que pertence á División de Energy and Industry, e ten un consello semergo, por dicilo de alguna maneira. En que consiste? Bueno, pois consiste, as nosas líneas de actuación basicamente son actuar como un consello consultivo para a dirección, asesorar ou intentar que a dirección na toma de decisións teña o foco posto no, nos temas de conciliación e de igualdade de oportunidades entre mulleres, homes e colectivos desfavorecidos tamén, no? Con especial fincapé en as persoas que poden ter máis dificultades de acceso ao mundo laboral. Pois esa que sodes un pouco a intermediación coa dirección para que se cumpran todas esas medidas que, concretamente, na práctica, cales serían esas cuestións Bueno, que... temos ou plantexámonos varios obxectivos no momento bueno, pues de poñer a andar este consello, non? Básicamente, por un lado, o que comentaba a miña compañeira, non? Ter sempre presente que a empresa, en todas as súas tomas de decisión, teña sempre presente as políticas de conciliación e igualdade ante calquer toma de decisións. Por outro lado, revisar e analizar periódicamente todas as políticas de conciliación, as medidas de conciliación, tanto as que xa estén implantadas como aquelas que, de alguna maneira, poidan surxir ou poidan suxerirse que se implanten como novas medidas na empresa. Unha terceira pata vai a ser, pues, de alguna maneira, ter en conta, pues, todas as inquedanzas, as suxerencias, todo o que nos pode chegar da plantilla dos traballadores de SICA Plus, que ao final van a ser os beneficiados de todo este traballo, bueno, pues para, de alguna maneira, dinamizar todo relacionado coas políticas de igualdade e conciliación.
cando falamos de conciliación, falamos, por exemplo, da posibilidade de solicitar reduccións horarias e todo isto, non? Ou hai máis... Sí, a ver, no noso caso, desde o ano 2013, temos implantado un plan de igualdade en supervisión e control que incorpora xa unha serie de medidas relacionadas coa conciliación da vida laboral e familiar, mellorando xa o que en aquel momento, incluso a día de hoxe, previa a lei. Por exemplo, pois o permiso de paternidade no caso dos nosos traballadores é de 4 días naturais, a lactancia, pois o cambio normativo que se produxo recentemente que eleva a posibilidad de disfrutar lactancia tras 12 meses, non xa o tiñamos implantado en supervisión e control. Entón se trata de seguir explorando ese tipo de medidas separadas do salario puro e duro, do que cobramos na nómina, que obviamente todos traballamos por cobrar, pero ao final o que se busca é o que se chama hoxendía, está tan en boga, o salario emocional, ¿no? Buscar medidas, quizáis non teñen que ser grandes, pero medidas pequenas que poñan a persona no punto central e que fagan sentirse recoñecida. Pois temos que explorar que medidas podemos implantar tendo en conta a operativa que temos, ¿no? Pois porque medidas relacionadas coa xornada de traballo, pois en todos os casos, dependendo do posto de traballo, se poden adoptar unhas ou outras. No noso caso, pois a xente que traballa en oficina en nave, pois traballa a turnos xa na meirande parte dos casos, co cal, bueno, pois hai unha medida que por si facilita a conciliación da vida laboral e familiar. Quizáis no caso de xente que traballa en servicios centrais, pois temos algunha outra medida, ou poderíase analizar outra medida, pero hai que intentar buscar medidas que, adaptando esa operativa da empresa, valgan para todas as persoas que traballamos, que temos postos diferentes, con condicións diferentes. Bueno, ao final, isto ven a facer que a xente este a cómoda, non? Falando así claramente, que vai a traballar e que teña un benestar laboral, ou que vai con alegría, polo menos, e con unha comodidade de ir a esa empresa e dicir, pois, estou ben aquí, na miña xornada. Bueno, cada vez máis se fala, está máis estudiado que a felicidade no traballo, que os traballadores sexan felices no seu traballo, é unha das patas importantes, vai a ser que sexan capaces de conciliar a súa vida familiar e persoal, o seu tempo de ocio co seu traballo, fai que as empresas funcionen mellor, que os traballadores sexan máis productivos. É dicir, isto non é tampouco nada altruista, senón que sabemos que todas estas medidas van a repercutir en que, bueno, pois cando chegamos ao noso traballo, somos moito máis felices no noso posto de traballo, porque podemos organizarnos mellor e, por tanto, vamos a ser moito máis productivos para a nosa empresa. É unha aposta. Mellor estando... Claro, está claro que eso, bueno, así está estudiado. Entón, é unha aposta clara da dirección da empresa por este tipo de políticas que, ao final, sabe que van a redundar tamén no seu propio beneficio, lóxicamente. Bueno, de feito, decíamos ao principio que a Plus é pioneira na creación dun órgano deste tipo, deste consello de conciliación. Como se chegou a esa conclusión? Agora mesmo acabas de dicir que a empresa pois aposta por ese benestar dos seus traballadores dentro da entidade. Entón, cal foi o momento no que se plantea vamos a facer isto para tratar de coordinar esta cuestión? Bueno, pois como xa comentaba Susana, isto é a consecuencia xa de un camino de moitos anos traballando en este ámbito. Por un lado, o que comentaba, temos un plan de igualdade xa do ano 2013 con melloras e demais. Por outra banda, porque non podemos perder de vista que isto afecta, estamos falando da igualdade entre homens e mulleres, pero tamén a conciliación, pero tamén a igualdade de oportunidades para todos os traballadores. Dentro de SICA Plus levamos dende 2001 con un proxecto fantástico de inserción laboral de persoas con capacidades diferentes, neste caso centrado sobre todo a persoas con discapacidade intelectual, a través do CAL levamos dende 2001 máis de 30 inserciónes laborais de persoas con discapacidade intelectual que a día de hoxe teñen a súa vida normalizada, teñen un posto de traballo, teñen unha inserción laboral e social plena gracias a algo tan sinxelo que nos parece a todos tan básico como ter un posto de traballo. Iso tamén é unha pata importante
Entón, todo este camiño que levamos facendo, pues fai que bueno, pues de repente pues a dirección da empresa tamén que queira implicarse máis, queira dar un paso máis, e decir, bueno, esto que o coñezo, que funciona, que xa o teño implantado, quero darlle un impulso máis e que sexa un eixe fundamental das miñas políticas. En ese senso, bueno, pues todos estamos de alguna maneira moi orgullosos de estar en unha empresa na que a dirección se implica directamente dunha forma tan importante como creando un consello que vamos a estar aí, pois, un pouco vixiantes, bueno, impulsando este tipo de políticas porque nos dá ese mandato a propia dirección que se implica desta maneira, non? É un pouco... Ao final, tanto Carmen como a mí formamos parte tamén da Comisión Paritaria de Seguimento do Plan de Igualdade, co cal faremos un pouco, eu creo, de vasos comunicantes entre o que se decida ou debata nesa Comisión de Igualdade, da que tamén forma parte a representación legal dos traballadores e a dirección da empresa, non? Debería funcionar, ou esa é a idea, como vasos comunicantes, de maneira que as propostas que se fagan nun lado cheguen á dirección, a dirección poida valoralas e demais, non? En ese senso, pois eu creo que a dirección o que dixo, pois foi temos que facer unha aposta clara por seguir traballando neste sentido e por completar o círculo, quizáis, de alguna maneira. Bueno, como se recibiu a iniciativa en xeral entre todos os traballadores da empresa? Está a xente animada, satisfeita con que se leven a cabo este tipo de iniciativas? Sí, sí, claro, por suposto, a xente está animada, está expectante tamén, claro, ¿no? Porque, bueno, pues obviamente, cando se crea un órgano deste tipo, sempre se xenera bueno, pues unha inquietud, unha expectativa, a ver que conseguimos, e por eso nese sentido nos o que intentamos ou a primeira medida que tomamos na primeira xuntanza foi crear un buzón de suxerencias para que a xente nos poida enviar pois o que comentaba Carmen antes, que inquietudes teñen, que cousiñas creen que se podería mellorar, e nos intentar analizalas e por suposto dar resposta en todos os casos. Non sei cantos traballadores abarcaría agora mesmo. En torno a 550 traballadores temos agora en SICA Plus. Pois xa, este Consello de Conciliación pois daría cabida ou atendería a todas as suxestións de 500 e pico traballadores. Sí, ¿no? Efectivamente. A idea é, pois, bueno... Non sei se xa chegaron moitas suxestións ao buzón. Bueno, estamos aí arrancando. Estamos arrancando. Incluso desde aquí vamos a seguir animando aos nosos compañeiros e compañeiras que, bueno, plantexen aquelas suxerencias, aquelas inquietudes. Ás veces, pois, a mellor non temos unha idea de como podemos resolverlo, pero sí que sabemos o problema que podemos ter ou a necesidade que podemos ter, non? É importante que todas esas necesidades cheguen a nós a través do Consello ou ben a través da Comisión de Igualdade, como decía Susana, porque vamos a estar comunicados continuamente. E, bueno, a nosa labor vai a ser pues, recibilas, analizalas, lóxicamente, facer unha proposta que sexa compatible coa actividade da empresa e con conseguir sendo productivos, pero obviamente pues todo aquilo que se poida mellorar ou matizar para que os traballadores e traballadoras poidan conciliar todavía máis a súa vida, pues aí estaremos nós para impulsalo. Bueno, e facías referencia a traballadores e traballadoras. Porque é verdade que ás veces cando falamos de igualdade, de conciliación, parece que se nos vai sempre a cabeza as mulleres, que son as que teñen que marchar correndo do traballo para atender os fillos, a casa ou que faga falta. Neste caso, a igualdade consiste en tanto os homes como as mulleres que teñan esa posibilidade de conciliar, non? Atendendo as dúas partes por igual. Ten que ser así no noso caso, porque a nosa plantilla 80% son homes. Por que? Pois porque, obviamente, a meirande parte dos postos de traballo están na línea de inspección, titulacións relacionadas con automoción e demais, pois é difícil conseguir mulleres. Pouco a pouco vamos traballando con institutos, buscando que veñan mulleres, pero, bueno, o certo é que a día de hoxe a plantilla, nese senso, ten unha maioría de homes e, polo tanto, os temos que levar tamén pola senda da conciliación, sen ninguna dúbida. Bueno, son profesións que están máis ligadas a ese mundo masculino, sí, non? Como dicías, pues, igual os tempos irán evolucionando, sí, empezará todo a igualarse cada vez máis, non?
ou seja, que na vosa empresa sodes as representantes do Consello, sodes 4 mulleres, pero tedes que velar por 80% de homens. Bueno, lógicamente nos vamos a velar por lo que concentra a plantilla, obviamente. Bueno, neste caso, a hora de configurar o Consello, consideraron que éramos as 4 personas que... Perdón, as 4 persoas que neste caso éramos as adecuadas. Coincide que somos 4 mulleres, pero podíamos ser mulleres e homens, é dicir, bueno, pois é... Eu penso que é anecdótico, é circunstancial. Eso tamén ven porque, bueno, sí que é certo que na nosa empresa, a mirande parte da plantilla son homens, porque históricamente a maioría dos traballadores son mecánicos que traballan con titulacións relacionadas con automoción. Bueno, ainda que as buscamos e incluso fixemos búsquedas, falamos cos institutos e demais, todavía as mulleres non demos ese paso de que nos atraiga este tipo de profesión. Ainas, temos traballadoras e mecánicas moi boas nas estacións, temos incluso unha muller que xa é xefa de línea, xa se conseguiu ascender ao seguinte escalón e sabemos que non vai a ser nin a primeira nin a última, pero a maioría de parte dos compañeros son homens, pero sí que é certo que despois en outros ámbitos, como poden ser servicios centrais, no meu caso no ámbito de producción, no ámbito dos enxeñeiros e enxeñeiras que dirigimos as estacións, estamos en paridade, somos tantos homens como mulleres, a nosa directora de producción é unha muller, é dicir, sempre que a empresa apostou pola igualdade en todos os niveles, hai algúns nos que nos está sendo máis difícil conseguir esa paridade porque non hai de momento traballadores cualificados con esa función, pero bueno, estamos en ese camino. Bueno, outra liña, non? Que tens por aí de... Sí, pero iso non quere dicir que non. Temos homens moi concienciados, en realidad, cos temas de conciliación, temos varios casos de homens que disfrutan a lactancia, varios casos de homens que disfrutan a maternidade de forma compartida ou cedida pola nai, é dicir, sí, tenemos unha plantilla maioritariamente masculina polas circunstancias que nos rodean, pero concienciados de que a igualdade e a conciliación é causa de todos. De todos, sí. Bueno, pues ese é tamén un logro importante, esa concienciación. Dicía antes tamén que recibiu a empresa, a entidade, un premio, precisamente polas políticas de igualdade, un premio que abarca varios territorios, neste caso o norte de Portugal, Galicia, Castela e León e Extremadura, e como se recibiu esa distinción? Bueno, pois con moita alegría, con moito orgullo, cando te dan un premio sempre é un recoñecemento que ven de alguén externo. Como dicía Carmen, nos levamos moito tempo traballando pois na igualdade de oportunidades, é un tema que nos interesa moito e que te den un recoñecemento internacional neste caso, pois sempre benvido e anima a seguir traballando nesta línea. Bueno, outro recoñecemento internacional é que está recoñecida tamén como unha das empresas nas que mellor se traballa, pois o que dicíamos antes, ese benestar de que os seus traballadores vayan con bo humor e con ánimo ao seu posto de traballo, está recoñecido por Top Employers, que recoñece a nivel internacional tamén as empresas nas que máis a gusto, podemos dicir, se vai a traballar. Sí, en este caso a Plus, está esa... ese reconocimiento foi a todo o grupo, a Plus, está considerada... Porque a Plus, hai que aclarar que está en moitos países. Sí, está en máis de 90 países, temos 300 oficinas repartidas por todo o mundo, somos unha empresa grande, unha multinacional, entón como tal, foi reconhecida polo Top Employer Institute como unha das 94 mellores compañías para traballar un pouco por... tamén a súa sensibilidade coa conciliación, coa igualdade, con este tipo de políticas e tamén polas súas prácticas en materia de captación de talento, de mantenimento dese talento, de desarrollo do liderazgo e desarrollo no posto de traballo dos diferentes traballadores, resaltando todos eses aspectos. Pois foi considerada este ano 2019 como unha das 94 mellores empresas para traballar. Bueno, tedes aí moita responsabilidade, entón, de seguir mantendo esa liña, non? Sí, sí, sí. Está claro, non baixar o nivel, senón elevalo, claro que sí.
Bueno, no sé si así para ir cerrando, para ir rematando, se está desde aquí en representación de A+, pero ¿crees que o futuro de que en xeral as empresas, as compañías deberían apostar como fai A+ por este tipo de medidas, de políticas? Sin ninguna dúbida, porque al final está claro que cada vez o que fai atraer e reter o talento nas empresas son este tipo de políticas, ¿no? A xeración dos millennials, que se chama, como decíamos antes, non prima o salario económico cuantitativo, senón a posibilidad de conciliar horarios, vos horarios, conciliación da vida laboral e familiar. Entón, a única maneira de atraer e retener o talento e apostar por estas políticas. Traballar, digamos, en boas condicións, non? Unhas condicións que, como dicía Susana, che fagan querer quedar aquí, non querer escapar correndo a ningún sitio. Efectivamente. ou quedar donde queiras quedar, vaya. Non? Realmente, traballadores felices fan empresas máis productivas e mellores empresas, non? Ao final, un pouco aposta para ter vos traballadores implicados coa empresa e que a empresa aposte tamén por eses traballadores e pola súa vida personal. Bueno, non sei se tedes así algún obxectivo en concreto. Como dicíamos, o Consello está empezando a funcionar, a evolucionar, pero non sei se tedes algo no horizonte que vos gustaría, pues, se queredes volver aquí un día e dicir, pues, conseguimos isto. Ou é un pouco seguir esas liñas de traballo e xa se verá que vai pasando? Bueno, nos un pouco xa desgranamos aquí, estamos empezando. A primeira reunión, a de Constitución, a decisión primeira que tomamos foi esa, abrir un pouco a todos os traballadores e traballadoras a posibilidade de que nos trasladen. E a partir de aí, pues, nos marcamos como un pouco 4 liñas maestras para, bueno, como objetivos de momento para analizar e empezar a andar, que serán un pouco a primeira, pues, básica, o respecto ás persoas, ás súas situacións personais e demais, velar sempre e loitar pola igualdade de oportunidades en todos os ámbitos da empresa, tratar de promover de unha maneira que podamos o acceso de mulleres tamén a postos directivos. Creemos que é importante a visibilización da muller para conseguir esa igualdade, e logo temos aí en mente, pues, el tratar de darlle un impulso a un plan familia dentro do que é a propia empresa, que contemple medidas. Por eso estamos pendentes un pouco tamén do que nos pidan ou que nos comenten os nosos compañeiros e compañeiras, para, bueno, pues, poner en marcha un plan familia no cal concentremos todas esas medidas e, por suposto, unha vez que estén consensuadas e aprobadas pola empresa, empecen a andar, pues, o noso leitmotiv será, pues, facer un seguimento desas medidas para melloralas ou matizalas ou complementalas na medida das nosas posibilidades, para que se sean realmente políticas útiles para todos os traballadores e traballadoras. Bueno, tedes aí unha boa folla de ruta, entón, sí, na que ir avanzando, non? Sí. Bueno, pois nada, un placer falar con vos, Carmen e Susana. Gracias, darlles a enhoraboa a toda a empresa por este tipo de políticas, por este tipo de iniciativas, e agardemos que siga todo evolucionando para ben. Moitísimas grazas por estar aquí. Moitas grazas. Gracias a vos. E a vostedes tamén, grazas por atendernos.